Ariberto empezou no ano 92, 93, 92, cunha pequenísima empresa. E, bueno, foi evolucionando pouco a pouco, aumentando, hoxe estamos multiplicados comparado con aquilo igual por 100 veces máis de fabricación. Nosos valores, pois, intentamos manter unha calidad máis alta posible e facerlle bastante o que quere o cliente, o que gusta ao público. Desde que empezamos a meter leite, pasteurizalo, cuajalo, moldealo, prensalo, darlle a volta ao queixo para que salga bonitos, despois o proceso de saladeiro. Si é San Simón 45 días en cámara, que é o que está tamén esa curación e ese sabor. Se é o fumo pequeniño 30 días, despois o proceso de afumado, o empaquetado e despois xa reparto. Bueno, o selo nos proporciona un pouco de pulo, propaganda, e dalle un pulo moito máis grande ao queixo, na venta, sobre todo na venta. A xente chamalle a atención o selo, o sea, tú chamalle moito máis a atención, dalle máis seguridade, quizás, incluso moito máis aquí, quizás non tanto, pero cando sales fora, cando vas a Madrid, Barcelona e tal, si se fixa moito nel.